Que teñen en común Fariña, Mareas Vivas e el caso Asunta? Tienen que encontrarla. Chámome Rosa Moledo, asesora lingüística para audiovisual. Eu digo sempre de chiste que a min o que me pagan é por criticar, por dicir, iso non está ben, iso non se pode dicir así. Axudar a que a lingua soe como ten que soar, e que sexa crible o que escoitas. Fariña, sen ser en galego, era español de Galicia. ¿Cuánto le dio? 5.000. ¿Solo? A gramática era galega, as perífrases estaban galegos, a colocación dos pronomes estaban a galega, vocabulario, acento. Me hablaron de ti. Quiero que pilotes para mí. E o bonito de Fariña é que se deixou de terlle medo a falar con acento galego. E non houve problema. A xente fora de Galicia viu no igual e non quedaron espantados. Sei que é un clásico e tal, pero Mareas Vivas, aí foi un traballo previo de investigación. É certo que eu partía con vantaxe porque son de Mazaricos, pero... E que, de visita en Porto Sás, é bonito isto, Non, veño para quedar. É un traballo lingüístico importante. Imos ter que vender a casa. E ao final foi un éxito. É que se as cousas se fan ben... No sucede, Cristina. No sucede. Ela é un monstro. Ela se atraía moito, a Rosario tiña unha maneira moi particular de falar, xa non é só do acento e tal, senón esa maneira que tiña ela de esa facilidade, incluso a hora de falar, non? Tienen que encontrarla. Candela traía xa tamén moito Rosario. Candela é Salta, pero aí había moita xente tamén, Tristán, como sempre, pero aí éramos dúas persoas, A Gloria aí non pode ser para min só. 5.000 estaba ben, se foran jariñas normais. Despois ves unha serie irlandesa ou escocesa ou mira que maneira teñen de falar e todo é a maravilla. Pois o noso máis maravilla aínda.